Que tal están, señoras e señores, dende a praia de Riazor, aquí onde se vai a vivir a cuarta proba puntuable da Liga Euskolabel, a terceira proba puntuable da Liga Euskotren. Algúns din que este é o mellor campo de regatas que podemos atopar no Cantábrico, no Atlántico. Outros din que o da Baía da Concha, o de San Sebastián. Non sabemos nós, porque este é un campo de regatas noso, valoramos e moito que este campo de regatas estea dentro da nómina dos da ACT. Un lugar espectacular. Hoxe unha xornada con moita xente nas praias, moita xente seguindo en directo esta regata e unhas condicións que non son comparables ás do ano pasado. Lembran aquelas imaxes de hai exactamente 12 meses, unhas imaxes de ondas espectaculares, de moitísimo vento. Hoxe non van a ser unhas condicións tan extremas, pero si van a ser unhas condicións moi duras, primeiro para as remeiras da Liga Euskotren e despois a seguir para todos os remeiros da Liga Euskolabel. David Álvarez, patrón, que tal? Moi boa tarde, David. Moi boas tardes. Bueno, ti estabas na auga hai exactamente 12 meses, aquela xornada na que se estreaba, ademais creo que os teus compañeiros de Liga, como falaban deste campo? Que nunca remara aquí ou que se estreaba por primeira vez o ano pasado, que che decían? Bueno, moitos remaran aquí fai moitos anos. Que era unha incógnita. Preguntaban moito de onde entraba a onda, que se iba a ser, as calles se iban a beneficiar a uns a outros. Viñan a cegas, sí, viñan a cegas, tiña moita incógnita. Preguntaban incluso no quecemento como estaban as condicións, etc. Despois veuse un espectáculo moi bonito. Bueno, como este campo de regatas para a xornada de hoxe? Por condicións de vento, dicimos, non hai tanto mar, non hai tanto hondo, aproximadamente 0,7, entre 0,7 e picos de 1,1, é dicir, pouca onda, pero si o vento pode ser un factor determinante agora mesmo en torno aos 25-30 km a hora. Sí, parece que subindo. Eu penso que vai ser moi técnica a regata de hoxe, é moi difícil para os patróns, non hai moita onda, pero esta trapalla que chamamos nós, de onda pequeniña, que fai esa ovelliña blanca, molesta moito nas popas, os remeiros tropezan moito, vai ser, aquí os vatios o mellor non vamos a falar tanto de vatios, vamos a falar máis de habilidade que diso. En primeiro lugar, Liga Euskotren, este é a clasificación despois das dúas primeiras probas. Liderato para San Xoán con 8 puntos, 6 puntos para Orio con 3 puntos, empatadas Donostia Raun e Hondarribia. Xa saben, esta Liga Euskotren que cambia, bueno, en xeral o remo femenino cambia dun xeito radical durante esta temporada de 2018, digamos que se profesionaliza, eu creo que esa é a palabra, profesionalízase. 14 probas puntuables, 4 traiñeiras, 3 delas teñen garantida a súa presenza para a vindeira temporada, primeira, segunda e terceira, é dicir, a vindeira temporada xa non vai haber que ir a un playoff para meterse como aconteceu na xornada pasada. E aquí vemos este o sorteo de carreiros con a Raúl Laguna que vai ir polo carreiro 1, Orio que vai estar no carreiro 2, Hondarribia que vai estar no carreiro 3 e San Xoán que vai estar no carreiro 4. E as dúbidas que temos en categoría femenina, David, será algunha das 3 que acompañan a San Xoán, actual campeón, Hondarribia, Orio e a Raúl Laguna, será capaz de moñarlle a orella? Sí, esa duda que temos sempre cada ano, ¿no? San Juan sempre dicimos que o traballo que fan é espectacular, e bueno, estáse notando que cada clube está intentando acercarse bastante a San Juan. Bueno, se che dan hoxe, San Xoán vai pola 4, que carreiro elixirías ti no día de hoxe, David? Eu penso que hoxe non vai haber moita diferencia. O mellor o 4 pode beneficiar nos longos de volta, sobre todo no último, cando tes libertade de entrada. Podes, xa que ven de noroeste, entra moi de 4 a 1, podes meterlle a popa, é máis fácil para os patróns, para as patronas neste caso, o mellor pode beneficiarse nese longo. Penso que por condicións de correntes, vento, penso que están entrando ás 4 por igual, porque é no centro da bahía. Penso que non hai moita diferencia. Gustache esta ubicación do campo de regatas? Outras veces era máis pegado á zona do Matadeiro, do Domus? Sí, o Tres Herrera, pois, solese facer pegado alá. Penso que aí sí que xa condiciona moito máis as calles. Alá sí que, tal como está o vento hoxe, xa se nota que hai un plato pegado á costa,
entón beneficiaría moito a calle máis pegada da terra. Neste caso, gústame máis así, hai máis igualdade para todos. Pois vai principiar a proba feminina, en canto baixe a bandeira o xuiz de mar, estánse a colocar as 4 traiñeiras, aí teñen o que comentaba David, por onde entra o vento, hoxe o vento un factor importantísimo, pero estar no centro da bahía, isto non acontece nin na Concha. Na Concha hai un abrigo, se entra o vento dese, bueno, con este mesmo perfil, hai un abrigo, é dicir, hoxe un campo de regatas pódese falar de, sempre que falamos do mar e de xustiza, sí, é complicado, pero dentro do que cabe, un campo de regatas moi xusto. Por certo, a pregunta, facíamolo ano pasado no xogo Traíñas, que che gusta máis, este campo de regatas ou de San Sebastián? Bueno, pois é unha pregunta bastante importante esa, porque gustar aos remeiros sempre nos gusta máis a da Bahía, pero como remeiros pensamos que o campo máis injusto existe. É a competición máis importante no mundo da traíña, e ese campo sí que é moi complicado, porque hai unha isla no medio, golpea moito contra o acuario, cerra moito máis a entrada da Bahía, é máis cerrada por culpa da illa de Santa Clara, aquí é máis aberto. Entón é un espectáculo, a Bahía da Coruña é preciosa, ter un campo de regatas xusto no centro é impresionante por un remeiro, e o que comentamos, hai máis igualdade, prefiro tirar para aquí, para Galicia. Pois David, que se queda con este campo de regatas da Coruña, vai principiar a proba feminina, agardando por ese intre inicial. Semella que non están aliñadas todas as traiñeiras, semella que está un pouco máis atrás Hondarribia. Importante este factor, porque o domingo pasado Tirán saliu moi retrasada no momento de alinear, pagou unha mala salida, inda por riba, unha mala salida, e arrastrou a regata aí. Pois eses, moitas veces falamos dos pequenos detalles, e probablemente aí estivese a diferenza entre sumar 2 puntos, que foi o que sumou Tirán, e os 4 puntos que sumou San Xoán, que é o seu gran competidor. Agora sí, saída, lembren, carreiro 1 Donostia Round, carreiro 2 Orio, carreiro 3 Hondarribia, carreiro 3 San Xoán. Diferencia entre categoría femenina e masculina, aquí hai só unha ciaboga, aquí hai 2 longos. Bueno, xa vemos como Donostia e como Hondarribia se quedou un pouco na saída, como saíron con moita forza San Xoán e Orio. Orio, sen dúbidas, que quere demostrar que esta temporada pode estar á altura de San Xoán. Aí estamos vendo no GPS como, vamos, os galos queren en apenas 100 metros rachando a regata. Moi boa saída de Orio. Fantástica Orio por este carreiro número 2. Agora mesmo temos en plano a Hondarribia, que vexan, xa se queda descolgada en 4 segundos con respecto a San Xoán e a Orio. Bueno, agora mesmo San Xoán, cabeza de regata. Xa empeza a mandar. Ese o equipo de Arraun Laguna. Equipo, agora verán a súa aliñación con 2 galegas. Pois alguén da zona de Ferrolterra hoxe ten que animar algún equipo. A ese equipo que vai animar é a Raúl Laguna con Alba Rivas e Aida Carro, que van ademais as dúas unha carón da outra na posición de 5, tanto por estribor como por babor. Aquí tamén vemos como os vascos tamén tiran para Galicia a levar remeiras boas para lá. Aí da importancia que lle queren dar ao remo feminino. Sí, pois igual tiñamos nese aspecto que hai que mellorar, que copiar deles. Hai que mellorar porque fai anos éramos os mellores, sí, en remo feminino. Aí se ve a ambición dos equipos vascos que queren ser punteiros nesta liga. Aquí nesta regata da Coruña hai premios importantes. Xa estamos a falar de preto de 3.000 euros para quen leve a bandeira. Bueno, comeza a ser isto, comeza a ter un punto de seriedade moi importante. Eu creo que este é o momento no que hai que estar. É o momento que hai que estar, eu creo que sí. Así como na Liga CT falábase de que se cumprían 15 anos, xusto creo que foi o 6 de o Ventres, o xoves ou Ventres, cumpríanse 15 anos desa primeira proba da Liga ACT, que ademais fora aquí en terras galegas, fora en Nogrove e en Cabo da Cruz, creo que foran as dúas primeiras probas. Ou Castro, estrenadas en Castro, eu penso, Estou falando de memoria. Plañada San Juan, agora xa me faz dudar, pero a unha xornada estrenarase alá e depois sí que
o siguiente paso fora da liga. Igual non fora puntuable ou... Sí, penso que non fora puntuable fora a presentación, e depois é puntuable sí que foi en Galicia. Bueno, aquí temos a traiñeira que vai en cabeza, que é a de San Xoán, deixan 6 segundos sobre Orio e sobre todo 13 sobre a Raúl Laguna, que 16 sobre Hondarribia. Dicíamos a fin de semana pasada como en condicións calmas, en condicións de contrarreloxo, onde todos os equipos tiñan as mesmas condicións, aí víamos tempos bastante parellos. De feito, houve en torno aos 8-10 segundos de diferencia entre a primeira e a cuarta. En canto saímos o mar, David, aquí as diferencias son maiores. Aquí se ve o bogar San Xoán, mira, veíase el bogar moi ben, fincando ben o remo no mar e movendo o barco como hai que facer, sen precipitarse, e aí é a diferencia. O traballo do ano, cando chegan as dificultades, o que falábamos, máis técnica que forza neste momento. Máis complicado o longo de ida ou longo de volta, David? É máis complicado volver sempre, pero hai, bueno, tanto por un lado por o outro, porque en contra, se non te, aí sí que os bates o mellor son importantes, porque vas en contra do vento, en contra da ola, e a técnica claro que é indudable que fai falta, pero se te esforza podes avanzar. É máis fácil bogar en contra porque o barco é máis fácil de gobernar, tropezas un poquinho máis, bueno, tens que ter esa técnica para non tropezar. O problema volvendo vanse mover moito. Aí temos como xa San Xoán acada os 10 segundos de vantaxe sobre Orio, 20 sobre a Raúl Laguna, case que 25 sobre Hondarribia, que é a traiñeira que temos agora mesmo en imaxe. Xa vemos ese dato Honda, 0,7 metros, e non hai moito metro, pero ese mar suxo, complicado, difícil de manexar. Aí estamos vendo como vai botando esa traiñeira de Hondarribia, capaz de ir a máis de 30 padas por minuto. Non, cando as condicións son malas, é mellor baixar un pouco o ritmo e ter a pala o maior tempo na auga para estabilizar o barco. Este é o plano de Sin embargo, aquí xa cambia a cousa. Busca mudar o ritmo do Donostia Round, 38 palas por minuto, e o vento seguimos en torno aos 25-26. Lembren, o anemómetro está en zona de meta, nas balitas exteriores. Igual estamos para falar de 30, 32 ou 35 kilómetros a hora. Pode ser un factor absolutamente determinante, sobre todo na regata masculina. Como crees que se vai comportar o vento, David? Home, sempre algo impredecible. É impredecible. A min gustaríame que non se notara moito nas tres quendas, pero é inevitable. O vento está aí, ven, vai, a algunha quenda pois beneficiará, outra pois por desgracia pois o van a pagar. Aí estamos vendo xa Ciaboga exterior. Vexan, é un primeiro longo de máis de 6 minutos, un primeiro longo durísimo, este en categoría feminina. E temos o entreno que vai facer a Ciaboga San Xoán, tamén é un momento complicado. Este ano estaba bastante mellor que o ano pasado. O ano pasado era casi imposible, terrorífico, facer a Ciaboga. San Xoán que se vai por riba dos 6 minutos. E así vemos que hai dificultades. 6 minutos e 12 segundos para San Xoán, 6-12. Agora vai pasar Orio. Orio chegou ese momento crítico que se foi por riba dos 10 segundos. Sí, difícil, É difícil, e ahora hai que ter un factor importante, que hai que sair e non chocar coa que ven de frente. Sí. Pero moi ben Orio. Donostia Round, carreiro número 1 para Donostia Round, por riba dos 6 minutos e 40 segundos. Aí está, 6:41 para Donostia Round. Como lle comen a Ciaboga, unha boa Ciaboga de Hondarribia, como acaba de meterse na regata ahora. Sí, nesa pelexa con Donostia Round, de feito, foron 4 segundos en Ciaboga, chegou por atrás e sae claramente por diante. Isto é unha boa manobra. Ademais, o que dicía David ao principio, que Donostia Round non vai a ter tanta marxe de percorrido, a poder aproveitar algún ondiña ese longo de volta. Aí estamos a ver o equipo que leva a camisola de líder, o equipo de San Xoán. Aí vemos as dificultades de sair, hai que cambiar o rumbo rápido, porque podes ir facilmente enriba da outra e poden descalificar. Afortunadamente ian separadas por carreiros, había suficiente distancia como para reconducir a situación.
Saben esa diferenza que había entre San Xoán e Hondarribia, por exemplo, igual sea que se fosen en carreiros contigos San Xoán e Orio, o conto sería diferente. E agora momento importante, longo de volta. Aí vemos como David fíxase no traballo da patroa, neste caso da boga. Da boga. Importante o factor este. A veces é máis importante ver parar, a veces choca, ¿no? Mirar un remeiro parado, que fai? Que fai ese home? Ou neste caso esta muller. Pois está axudando ao patrón, porque é moi difícil gobernar o barco. Aquí vemos como puxa do remo, intentan que a proa non se vaya contra a torre de Hércules, para que nos orientemos, e a marca de estribor ten que axudar, porque pesa moito, é a forza da onda do vento, e máis o que pesa o barco. Esa é unha sensación, ese intre no que Ane Pescador, que neste caso a marca de estribor se queda parada ou crava o remo na auga, é unha sensación, agora mesmo estamos a ver na parte esquerda das súas imaxes, é unha sensación que tes dentro da traiñeira, ou é algo que che pide a patroa? A ver, eu, por exemplo, con Raúl Novelle estábamos moi estudiados os dous, entón el notaba, era unha sensación que el tiña. El sabía cando eu vencía a ola e cando non. Entonces, cando notaba, no, esta pode levar, actuaba antes do meu va, pero moitas veces o patrón é o que ten que, cando di non podo máis, vou viñar. Tens que avisar rapidamente os marcas, porque sempre hai un tempo de reacción. O remeiro vai a 180 pulsación, se el vai remando, non vai pendiente de se vai guiñar ou non. Hai que estar moi compenetrados. En este caso, con Raúl facíamos moi ben. Aí está San Xoán aproveitando esa onda, prácticamente se puxo no entorno dos 26 kilómetros a hora. Espectacular aí ese intre no que San Xoán tiraba proveito. Agora mesmo está en torno aos 17, 18, pero creo que San Xoán vai en riba da onda, vai a unha velocidade realmente extraordinaria, e outra vez metendo vantaxe. Orio chegou a poñerse a menos de 15 segundos e outra vez se vai ata os 18. Xa ven a diferenza sideral que hai con respecto a Hondarribia e a Donostia Round, e o que significa, dicía o David Álvarez, unha boa cía, boa como Hondarribia foi en todo o primeiro longo 6, 7, 5 segundos por detrás de Donostia Round. Boa manobra, non sei, collería ben unha, dúas ondas ou encontra boas sensacións no longo de volta, e agora Hondarribia que de manter a cabeza con respecto a Raúl Laguna. Ainda ten unha distancia pequena, cando falamos de mar, de ola, unha boa onda ben collida, pode collerla. Agora están todos os equipos moi parellos. Está San Xoán xa entrando nos últimos 300 metros. Moi bo traballo de San Xoán. San Xoán que vai a sumar 4 puntos máis, que vai a sumar sobre todo unha diferenza de segundos moi sustanciosa de cara a ver quen leva a bandeira. Recorden, hoxe non se vai entregar ningunha bandeira. A bandeira é o sumatorio de tempos da xornada de hoxe e da xornada de mañá, un pouco a imaxe semellanza do que acontece coa bandeira en Zarauz. Son as dúas únicas regatas que se disputan a 2 días, pero cada regata é independientemente puntuable para a Liga. Moi ben, Xoán, collendo unha onda moi ben, San Xoán, espectacular o rendemento deste equipo que outra vez é o gran favorito para facerse coa Liga, coa Concha, con absolutamente todos os premios. San Xoán chegando, creo que cun rexistro bastante interesante, tal e como está as condicións do campo de regatas. San Xoán que vai a facer o mellor tempo, importante por se acontece algo. Non é habitual que aconteza nada extraño, pero por se acontece algo na xornada de mañá, tamén collendo unha boa vantaxe. E o que ti decías, David, saindo dende a 4 e rematando pola 1. 11 minutos e 38 segundos. Aquí onde vamos a observar que o mellor a 4 pode ser a mellor calle polo volver de último longo. Mira, Orio saindo dende a 2 e rematando polo carreiro cero, pegadiño á zona de publicidade. 11:59 o tempo oficioso que lle damos a Orio. Agora vai a entrar Hondarribia claramente por diante de Raúl Laguna. Hondarribia, bo longo de volta do equipo de Hondarribia, que recorden se está a estrear este tipo de liga ao longo desta temporada. Hondarribia, 43 segundos de diferenza, 12 minutos e 21 segundos para Hondarribia, e son 7 segundos menos
dos que fixo a Raúl Laguna, 12 minutos e 28 segundos. Pois así quedou esta proba en categoría feminina co dominio de principio a fin, que nos primeiros 200 metros, 300 metros aguantou Orio, pero a partir de aí o dominio de San Xoán foi absolutamente insultante. Aí observábamos que non sei se estaban dando a enhoraboa a patrona ou consolándola, porque ela misma a mellor foise o barco un par de veces e non queda contenta. Eso é de admirar, é a verdade. Nerea Pérez, sí, pois... É de admirar porque ela, pois, o mellor non quería que lle guión, miramos que está emocionada coa regata. Sí, é curioso, malia gañar... Malia gañar non, quere máis sempre. Pois ese é un equipo gañador. Pois fíxense, pero bueno, o que dicías de que un dos marcas che tiña que axudar, isto sabías que ia a pasar. Non é que o patrón que non é capaz de levarla, non, que non hai patrón que poda levar un barco destes con este tipo de mar sen que lle podan botar unha man. É moi complicado, e vamos a verlo nos homes como xa o ano pasado se mirou que a todo o mundo. Urdaibai ganou a bandeira parando a Alfalla, parando a mitad da regata. Pois xa temos os tempos oficiais desta bandeira en categoría feminina. San Xoán 11:38.81, meteulle 20 segundos a Orio, 11:59.12, a Hondarribia 43 segundos, 12:22.21, e a Raúl Laguna 50 segundos. Estes son tempos oficiais, 12:29.80, e seguirá subindo a ese bote de autoridades. Hoxe non se entrega a bandeira, pero seguirá subindo para recoller a camisola branca que acredita a patroa de San Xoán como líder da Liga. Eu creo que cada vez máis líder, e repito, a dúbida é saberse algún equipo é quen de restarlle puntos a San Xoán. Se San Xoán non fai o pleno coas 14 vitorias, e dende logo onde hai máis posibilidades de quitarlle puntos a San Xoán é con Mar Calmo, noutro tipo de condicións, David. Sí, bueno, penso que ninguna. Son moi superiores e demostran cada día, é verdad. Pois aí teñen a chegada de San Xoán a esa liña de meta. Recorden o tempo, 11:38, e meteulle 20 segundos a Orio. E o que dicía David Álvarez, como hai que aproveitar ao máximo o campo de regatas na súa extensión. Isto é como na Fórmula 1, tens que coller os peraltes para recrutar. Pois aí está esa rabia coa que celebrou San Xoán. Eu creo que para todos os equipos este era un primeiro gran exame. Non vou dicir que Portugalete e Ciervena non foran grandes exames, pero en categoría femenina este era a primeira en regata en liña, non era contra o reloxo, e sempre medirte en liña, sempre, bueno, es outra sensación. É un plus ver o teu rival ao lado, tes outra sensación. Pois aí teñen clasificación en categoría femenina, dúas bandeiras para San Xoán. Non se contabiliza a bandeira na xornada de hoxe. 12 puntos para San Xoán, 9 puntos para Orio, 5 puntos para Hondarribia e 4 puntos para a Raúl Laguna. Nos imos a facer unha mínima pausa e voltamos de seguido coa bandeira en categoría masculina, e sobre todo cunha emotiva homenaxe que vai a haber antes de que comece esa bandeira masculina. Explicámosllelo agora. Mínima pausa e voltamos. Are over. You don't have to sell your body tonight, Roxanne. You don't have to wear a dress tonight.
Rally de Terra de Vigo os Lancia Delta impoñen a lei, sobre todo de Gustavo Trelles. O piloto uruguayo marcou os mellores tempos en Chandebrito, Gondomar e Goián, avantaxando en pouco máis dun minuto a Antonio Zanini, que pilotou un Proto Axé, e a Mía Bardolet terceiro cun Ford Cosworth. Trelles ese ano volvería a ser campeón de España de rallies de terra. Os Xogos do Eixo Atlántico dispútanse en Ourense. Nesta cuarta edición participan máis de 1000 xoves representando a cidades de Galicia e Portugal, que co tempo chegarán a ser 34. A competición, que principiou en 1995, promociona o deporte e o irmandamento entre os rapaces dun e doutro lado da raya a través das numerosas disciplinas deportivas. Os Xogos do Eixo Atlántico celébranse cada 2 anos. Morre Alfredo Di Stéfano aos 88 anos dunha parada cardiorrespiratoria aos pés do Santiago Bernabéu. Morre o auténtico refundador do Real Madrid no campo. Antes de Di Stéfano, o equipo branco tiña 2 ligas e cando se marchou o español, as súas vitrinas contaban con 8 ligas máis e 5 copas de Europa. Di Stéfano, tamén adestrador do equipo madrileño, fixo 510 goles nas 12 temporadas que botou no Real Madrid. Agencia Mundial Antidopaxe non foi quen de contrarrestar os informes presentados polo equipo de Froome. Alberto Meira, o piloto de Vincios, considera a Vítor Senra como favorito. Participarán preto de 50 nenos e nenas de 9 comunidades autónomas. Tamara e Alberto, os dous viven en Valencia e comparten estes días a concentración das seleccións nacionais. Parece que o liderado é cousa de dous e Senra sabe que o piloto de Culleredo é un forte competidor.
coa cuarta proba puntuable da Liga Euskolabel. Esta proba que se disputa na cidade da Coruña, bandeira cidade da Coruña na súa segunda edición, e ademais cunha gran novidade esta temporada, bandeira que se disputa en dobre xornada, é dicir, os tempos de hoxe súmanse os tempos de mañá para a entrega da bandeira. Cada proba é independiente de cada a clasificación xeral, pero non así a bandeira, porque aquí, home, por suposto, a clasificación xeral é importante, pero os premios económicos que este ano se dan na Coruña é que son moi suculentos. Unha aposta moi importante por parte do Concello da Coruña, porque facendo sumatorio en categoría feminina e en categoría masculina estaríamos a falar duns premios en torno a 60.000 euros, 55-60.000 euros, que David Álvarez, poucas localidades están a este nivel. Eu creo que só hai dúas. Só hai dúas, Zarauz e Donosti. Donosti que está, Donosti igual está en torno aos 100.000 euros, máis ou menos. Sí, premio. O primeiro son 25, creo. Por aí pode estar a cousa. Zarauz máis ou menos está en torno tamén a esta exigencia. Bueno, o momento no que lles falábamos antes en categoría femenina, o momento no que todos os remos van ao aire. Minuto de silencio. Minuto de silencio polo pasamento do irmán dun dos remeiros lexendarios máis representativos do equipo de Moaña, como é Tomás Casás. Bueno, este emotivo minuto de silencio, ademais, supoño que para ti, David, que compartiches con Tomás tantos e tantos anos de remo, serían tamén momentos moi duros, moi difíciles. Un desgraciado accidente que acontecía nas últimas datas. Sí, desde aquí dar o máis sentido pésame a familia, que coñezo ben. Sí, un golpe durísimo. Nada, pues a vida é así, hai que tirar para dentro. Pois todo o noso apoio, bueno, desde logo toda a nosa solidaridade, o noso respecto, e creo que o respecto tamén da Asociación de Clubes de Traíñas con este minuto de silencio. Sí, Tomás, además, é un remeiro histórico da Liga, non só podemos falar de Tirán, nada máis, senón gañou bandeiras, é un gran remeiro, unha gran persona, e merece todo isto e máis. Bueno, pois o gallá hoxe en Tirán haxa, pois eu creo que vai haber esa ilusión de darlle algo positivo a Tomás, se había esa carraxe de sair para ese ánimo para sair deses últimos postos da Liga. Imos recordar como está a clasificación desta Liga Euskolabel rapidísimamente, encabezada por Urda Ibai. Aí temos a clasificación: 34 puntos, 33 Ondarribi, 31 Ciervena, 26 Santurchi, este a quenda de honra, Orio 24, Cabo sexto posto con 20 puntos, Donostiarra 18, Ondarro a 15 puntos. Esta vai a ser a segunda quenda, e a primeira quenda con San Pedro 14 puntos, San Xoán 10 puntos, e esa pelexa de momento é cousa de dous. Agardemos que poidamos unir a un terceiro equipo. Tirán 5 puntos, Kaiku 4 puntos. Non sei como foron as sensacións ao longo da semana de Tirán despois da primeira fin de semana, xa competir en liña. Ben é certo que ese campo de regatas de Portugalete non nos dá unha medida de onde pode estar o equipo, pero creo que xa Ciervena, quitando o primeiro longo, quitando os primeiros 500-600 metros, si dé unha medida de que Tirán pode estar por diante de Kaiku a altura de San Xoán. Sí, o ánimo deles é ese. Falei con eles sempre están animados. A actitude que ten esta xente de valorar, porque están pasando moi malos momentos, cada ano vai se sumando a peor, siguen aí, e non importa se poden gañar ese punto con Kaiku,
pois xa lles valeu como para decir nos estamos aquí, podemos arañar o seguinte posto que San Juan. Pois, dende logo, a ver o que acontece hoxe con Tirán, que vai a estar polo carreiro número 1. Carreiro 1 para Tirán, carreiro 4 para San Xoán. Non mudaron moito as condicións, sobre todo do vento, das ondas. Seguimos en torno aos 23 kilómetros a hora aquí nesta ciaboga de saída. As ondas exactamente igual, pasamos minutos, non mudan as condicións, co cal entendemos que sigue sendo ese carreiro número 4 polo que vai de San Xoán pouquiño favorecido, pero isto hai que demostralo na auga. Eso teñen que coller, hai que mirar como transcurre a regata, porque se son capaces de coller a cabeza e poder elixir por onde volver, van a querer volver cara a un, entón sí se beneficiarán. Pero se neste caso San Pedro non lle deixa coller ese carreiro, sí que vai se complicar a cousa. Desde logo, outro dato positivo para Tirán é que o seu gran rival na Liga, polo menos nas 3 primeiras probas, vai a estar no carreiro contiguo, que é Kaiku. Así pois, esa vai a ser unha das grandes olladas que vai a ter Tirán. Primeiro a pelexa con Kaiku e despois carreiros 1 e 2 e despois esa pelexa con San Xoán, carreiros 1 e 4. Pouco a pouco, aquí o ano pasado o Astillero chegou afundido, saiu daqui con moita vida. Pasaron moitas cousas no ano pasado, hubo unha descalificación de Cabo e Astillero colleu folgos aí. Pois imos ver ese intre de saída e despois iremos presentando unha por unha as 4 traiñeiras que temos no percorrido. Vai principiar esta bandeira Cidade da Coruña en categoría masculina a altura das 6:30 da tarde. Complicado que estén aliñadas, non lle dan o ok de terra. Isto xa o vimos en categoría feminina e ademais este momento é de moito nerviosismo. É complicado orientar o barco cando hai así un pouco de vento, tes que mover moito, como observamos aquí. Ahora bandeira blanca e adiante, aí van. Agora sí, saída moi forte, eu creo que é saída forte por parte de Tirán por este carreiro número 1. Imos lembrar o equipo co que sae hoxe Benji, Benjamín Vázquez Pena, confía no mesmo patrón que na xornada do domingo da fin de semana pasada, é dicir, gustoulle o que fixo o xovencísimo Carlos Ríos. Moi boa regata fixo outro día. Pola banda de Babor, David Trigo, Pachi, Felipe Silva, José Luis Sanz, Julio Rodríguez, Adrián Meira. Na pica, Alberto Hermo. E por estribor, Daniel Santiago, Raúl Novelle, Martín Novais, Eloy Otero, Freixo do Campo e Samuel Lago. Samuel Lago, creo que a primeira regata da temporada. Outra cousa que nos chama a atención, a ausencia de Tomás provoca que Raúl, dicíamos antes de entrar na retransmisión, o rapaz para todo. Como digo, dentro deste equipo, Raúl que vai da primeira, que vai a pica, que ven a segunda, por babor, por estribor. O Alfalla en Bermeo pasa o mesmo con Alfalla, que vemos cada día nun posto diferente. E isto é moi difícil. Isto é difícil. O faz moi ben en todos esos sitios, ou como decíamos, non sabemos onde meterlo. Que lle dicimos nosotros por meternos con el. Aí temos o equipo de Kaiku, ollo Kaiku que agora mesmo é cabeza de regata con 2 segundos sobre San Pedro e sobre Tirán, ao mesmo tempo que San Xoán. Equipo de Kaiku con Vicente Carpintero como patrón, Babor, Álvaro Crespo, David Iglesias, Asier Alonso, David Camacho, Unai Mielgo, Daniel García, Pica, Íñigo Sánchez. Por estribor, Eneco Zabala, Carlos Rodríguez, Joseba Larrarte, Gary Lopetegui, Xavier Mielgo e Ángel Mari Rodríguez. O que é o mesmo, unha absoluta revolución dentro do equipo de Kaiku, que co que foron as 3 primeiras probas da Liga. Eu creo que muda a posición de Carlos Rodríguez, muda a Larrarte, muda a Ángel Mari Rodríguez. Vamos, que tamén pasa de babor a estribor, sí, cando as cousas non van ben, pois hai que tocar teclas. Sí.
E de momento para Kaiku están indo ben as cousas. Equipo de San Pedro co líder na competición no tocante aos patróns Ander Echegoyen, co seu adestrador Miquel Arostegui, na posición de marca de babor Iñaki Urtubía, Iván González, Asier Carballeda, Aitor Cid, Miquel Lasa, como pica Joseba Lustiza, e por estribor John Ander Aguirre, o cántabro Gabriel Bedia, Íñigo Lois, Fernando Valenciaga, Imanol Sagarzazu e Josu Beristain. Este o equipo de San Pedro, ollo Kaiku e San Xoán, que están a ser cabeza de regate, ademais xa collendo unha boa distancia. Agora empezan as complicacións aí fora, a ver se Tirán se descolga moito. Kaiku xa demostrou nestas regatas que arranca moi forte e despois, bueno, suelo pagalo, a ver se sí, pero... os cambios estos que fixo Ose, o mellor, pues son para ben bueno. Equipo de San Xoán busca experiencia con John Armazábal como patrón, Michael Rañales, John Maya, Beñat Urbizu, Xavier Fernández Manterola, David Sainz, Coldo Ursi Berea, Íñigo Arraras como pica, e por babor Aritz Rial, Ander del Río, Arcaiz Jauregui y Manol Echenique, outro veterano como hai Carlos Mendizábal e Íñigo Arzallus. Aquí en San Xoán si hai unha continuidade. Kaiku xa está metendo 6 segundos a Tirán, tamén chama atención os 4 segundos que está a perder San Pedro. Sí. Pero bueno, aí aguantando o normal da semana pasada, A semana pasada tamén se perderon 8 e despois ao final da regata hai que recuperarlo. Hai que recuperarlo. De popa podes recuperar moitísimo, un día como hoxe. Pois Kaiku, cabeza de regata, un segundo sobre San Xoán, e recorden que estes dous son os grandes rivais, os rivais directos de Tirán. Tirán sobre todo que non haxa nerviosismo, vémonos por detrás, pero teñen que manter remada, manter ritmo. Isto dura moito, vai ser unha regata larga de máis de 20 minutos e hai que estar moi confiando no que estás facendo. As referencias o mellor non son boas, pero se ti dentro do barco notas que estás facendo ben as cousas, podes recuperar. Este é o bogar do equipo de Kaiku, Carreiro 2, cabeza de regata, un histórico dentro das últimas temporadas na Liga Euskolabel, que este ano sabe que a súa pelexa vai ser por evitar o descenso. E temos a Tirán, que aparecía mínimamente en plano e xa se vai ata os 8 segundos. Conseguiuse, comeza a ser unha marxe moi longa, demasiado ampla. Aí temos o bogar da Sociedade Deportiva Tirán. Este primeiro longo que é moi complicado. Igual o primeiro longo máis de vatio, segundo longo máis de habilidade, aí onde Tirán igual pode... Iso é certo, nós sempre pecamos disto de que os longos en contra con moito vento, pois sempre nos costaba moito, teníamos que facer un esforzo moi grande. Despois, coa habilidade era onde recuperábamos o terreo. Como Kaiku lle vai metendo tamén segundos a San Xoán. A ver se facemos unha boa maniobra aí, porque Kaiku xa miramos que perdeu moito. 5:28 o tempo moi boa de San Pedro. Tirán escapase un pouco. San Xoán a 3 segundos, San Pedro a 4. 5:31 San Xoán, 5:32 o tempo de San Pedro, e Tirán 5:38. Son 10 segundos, son moitos segundos os que ten que recuperar Tirán neste longo de volta. E sobre todo verte aí atrás. Ahora é complicado, estamos un pouco... Eles están pelexándose entre eles. Pode ser beneficioso isto, Tirán estar eles solos, poder coller a onda como mellor lles parezca. Xa miramos que allí en unha pelea de San Pedro con Kaiku moi grande, Este é o que falabas, David. Sí. Manobra complicada para Kaiku. A de San Pedro é moi boa, miren. Aquí vemos como San Juan non é moi mal, non é mala hacia boga, pero de San Pedro é espectacular. As condicións complicadísimas. É moi San Juan que se viu con colleu a onda e levou contra a calle 3. Esa repetición, ese plano de Kaiku. Eso que digo eu, se viñera unha de frente, se che pasa iso, vas contra ela, non eres capaz de rectificar. Mira, os problemas que tivo Kaiku nese choque. Atención, que hai incidente entre San Xoán, entre San Pedro e Kaiku.
ollo, brazos arriba, pois deste mar revolto a ver se tira proveito Tirán, porque quedaron prácticamente paradas as dúas traiñeiras. Isto analizará o comité de regatas. Por GPS agora e terán que analizalo, ver de quen é a culpa e o van a descalificar. Pois non sei porque é moi complicado, nos non o temos no noso ángulo de visión. A ver, agora ímolo ver, é San Pedro. Que non sei se decirte que se foi San Pedro ou Caicu, Non sei, aí onde hai o choque de paras. Eu xa estaba mirando nas imaxes que se estaban pelexando moi cerca, que estaban demasiado preto as dúas peñas, Pois outra vez ese momento, aí está o xuiz de mar. Non sei se isto se lle consulta o xuiz de mar ou é directamente desde terra. Mira, acaban de parar a San Pedro. Sí. San Pedro descalificado. San Pedro descualificado. San Pedro descualificado. E a ver se... Aí teñen o equipo de San Pedro. Bueno, vai a rabia, ademais despois do ben que fixeran a Ciaboga. Claro, ahora, claro. Estaría botando a bronca o bueno, non sei se yo está botando a bronca o adestrador o patrón. Non sei se sería os suíces. Bueno, aquí os suíces, isto aquí hai bar. Desde aquí poden miralo, aquí bastante legal. Ese aparatiño que ten o patrón detrás e o GPS e que marca a trayectoria de cada bote, de cada traiñeira en cada momento da regata. Co cal, aquí é analizar e decidir. Poñen a escuadra ao campo e saben quen estaba metido no carreiro de cada uno. E isto de acontecer algo, isto non é o mellor que lle podía pasar a Tirán, que houvese aí unha loita Caicu San Pedro, igual se podía beneficiar Tirán, pero agora mesmo vemos como os segundos lle seguen caendo a Tirán. E non dá collido a onda ben. Tirán que agora estaba pasando por máis apretos Caicu, tampouco estaba en riba da onda Caicu, pero a Tirán que lle vai caendo segundiño a segundiño, que falábamos que podía recurtar segundos neste longo de volta, non está a acontecer. Este a protesta o Inter, non que San Pedro recibe esa descualificación. Claro, a protesta ao xuiz, pero claro, eu creo que un pouco a protesta da impotencia. Da impotencia, non? Bueno, el pensar que el non fixo nada e que Caicu se lle botou. Pois isto pasa no campo de regatas de Riazor, xa aconteceu o ano pasado cando Cabo abordara a Ciervena. Tamén do mismo modo, máis. Sí. Aquel día as condicións eran máis complicadas. Pero hoxe está complicado tamén. Xa falábamos ao principio que hoxe íbamos a ver movimento. Mira, en primeira quenda xa temos movido. Claro que sí, están as posicións moi marcadas, con Caicu en cabeza, San Xoán a 10 segundos, Tirán a 18 segundos, estánse a manter esas diferenzas dende hai 500, 600 metros. Bueno, Tirán xa está aí a 8 segundiños e iso neste mar non é nada. Agora vai facer a Ciaboga o equipo de Caicu. Repito, Caicu con moitas modificacións, moitísimas modificacións con respecto, non tanto de nomes, senón modificacións de posicións. Igual atopa unha tecla ou un experimento sobre o que progresar ao longo da temporada. Caicu que fai Ciaboga en 10 minutos e 36 segundos. Está facendo unha gran regata Caicu. Entrará San Xoán con 10 minutos e 49 segundos. 10:49 tempo de San Xoán. Recorden que no carreiro 3 está descualificado San Pedro. A ver esa Ciaboga de Tirán. 10 minutos e 58 segundos. Para Tirán son 18 segundos máis que Caicu. 9 segundos máis que San Xoán. Son 9 segundiños e hai que apretar un pouquinho neste longo. Vai ser duro porque, bueno, non nos beneficia ir en contra, pero hai que sacar de onde non hai. E aí teñen a Ciaboga de Caicu, que vai cómodo, cabeza de regata. O momento este para Caicu, este por diante. Sí, ahora teñen comodidade, están seguros. É moi difícil que agora perdan os papeles. Ahora van a aguantar ben. É curioso, cando hai así está mala mar, os remeiros din que cansanse menos. Sí. Non é tan exigente como outro día no Río, por exemplo, ou Portugalete, que aí sí que tira de física. Igual o corpo queda algo máis magullado con eses... Cos meneos no barco, sí.
Eso é certo, sí que o mellor pois os golpes de mar pois, para a espalda isto pois parece que che están dando golpes e mañán notan ese magullamiento, non sale ben a palabra. Sí, pero desde logo non é ese ritmo de 38, no, 40 padas, esa chapa inicial, esa chapa eso final de ir sempre a 200 pulsacións. Eso igual vas, non sei se decir, un pouco máis cómodo no ritmo, non é de tanto desgaste físico. Volve a meter neses 12 segundos San Xoán a Tirán e Kaiku dominando sobre San Xoán con 14 segundos e con Tirán 27 segundos. Son moitos segundos. Bogar, mírase, Bogar ben, pero posto lle avanzar. Con 31 padas por minuto era o ritmo que estaba a meter Tirán. Pois mira, estamos agora Kaiku máis ou menos está a ter un ritmo sostido de 1 kilómetro a hora máis. Está en tornos agora mesmo 16 e Tirán fai 15, se fai 15 Kaiku, Tirán fai 14. É dicir, é bastante continuado. Moito máis parello o ritmo de San Xoán e de Kaiku, e o ritmo que están a manter Kaiku e Tirán. De feito, estálle a caer segundiño a segundiño a Tirán neste longo de volta. Vai ser difícil. A 29 segundos é moito. Demasiado. No, xa con Kaiku xa creo que a pelea está perdida, pero San Xoán sempre está aí. Hai que mentras teñas no rabillo do ollo, tens que tirar para diante, é o que nos queda. E o que se acabe de incorporar agora mesmo a retransmisión, non falla o GPS, non falta unha cuarta traiñeira, senón que descualificaron no inicio do segundo longo a San Pedro por unha abordaxe a Kaiku. E Kaiku, ese é o mérito engadido que ten, que prácticamente quedou parado, non sei, queda 5 ou 6 segundos parado. Enganchado e aínda así mantén o ritmo. Comunícanos agora mesmo que hai unha protesta por parte do delegado de San Pedro. Entendemos que pedirá análise de GPS. Pois aquí estamos vendo, ¿no? Que van a utilizar o VAR como no fútbol. E agora... Pasa que aquí xa se utilizaba desde hai moitos anos. Sí. Bueno, esa tiña que ser desde fai máis, porque quitaronnos unha bandeira clarísima en 2010 en casa, con a fotofines que ainda non a creen. Aí estamos vendo ese hogar de, quecemento do equipo de Santurchi. E está tamén a carón do campo de regatas. Estes non están en competición, este sí, a traiñeira de San Xoán. O equipo de San Xoán, pois están as posicións, son Kaiku máis 17 con San Xoán, San Xoán máis 17 con Tirán. Mirando o hogar a San Juan, non miro esa superioridade, por decirlo así, pero o barco corre e aí están. Sí, de feito estarán tamén en torno o ritmo de padas, dende logo un ritmo calmo, un ritmo pausado. Calmo, ademais non se mira acabar ben a palada, queda moi de pé, rebota un cara a popa, que é algo que o contrario ahora mismo que estamos mirando en Kaiku. Kaiku aguanta un poquinho máis a palada, deixa correr o barco, mírase como a popa desplaza ben. Bueno, isto non sei se o dá tamén a confianza. Sí, agora ir diante así en cabeza, dominando, sabendo que levas moitos segundos e que ainda vas metendo máis, a bordo iso agora mesmo seguro que hai ánimos e que queren máis, ahora buscan máis. Fíxense ese dato de 33 padas por minuto de Kaiku, estaba a facer en torno aos 15 km a hora, Tirán 13-14. Tamén Tirán con un ritmo moi semellante. Hoxe é un día complicado, hai que mudar, non sei se cambia totalmente o estilo da remada, David. Bueno, a ver, cada un ten o seu estilo, ¿no? O que está buscando a xente agora é o bogar largo de acabar ben, que é o beneficioso para días como hoxe. Os días estes que hai moita marra, hai que acabar ben atrás, levar o remo o máximo posible na auga. Estáse cambiando esas remadas curtas que tiña Bermeo de vatios e de moito ritmo. 16-24, tempo para Kaiku. Xa ven con que diferenza nesta primeira quenda. Chegamos ao mar aberto e aquí as diferenzas aumentan dun xeito abismal. E hoxe o gran beneficiado da xornada
Un dos grandes beneficiados pode ser Kaiku, non só por gañar a súa quenda. San Xoán a 21 segundos, fíxense, 16:45 o tempo de San Xoán. Non só é ese o problema de que che saca 2 postos, senón que algún na segunda quenda pode estar por detrás do propio equipo de Kaiku. Posiblemente pode pasar moitas cousas, pode haber o mismo 17:05 o tempo para Tirán, son 41 segundos de diferenza. É moito distante. O vento pode ir a máis, de momento o vento está se mantendo, non está subindo. Non está subindo, non está aguantando ben. En torno aos 20, entre 20 e 25 kilómetros a hora. Pero Kaiku, repito, con moita confianza dende o principio, e que colleu cabeza de regata nos primeiros 500 metros. Non fixo unha boa ciaboga, despois parecía learse co equipo de San Pedro, e agora estamos vendo como San Xoán busca ese carreiro de Kaiku. Ese a ciaboga, manobra de Kaiku. San Xoán agora ten unha entrada fácil, non ten problema como no segundo longo, que estaban as tres pelexando e non podían, de feito o choque viu por aí por un querer coller a calle do outro. Eu lembro ano pasado tamén diferenzas no terceiro carreiro que eran en torno aos 20 segundos, e despois como iso foi minguando prácticamente ata poñer a para algunha traiñeira. Sí. Aquí coller unha onda ben e correr moito, Estamos vendo o paso de San Xoán e como chega agora Tirán, que o que peor vai a ter para moverse no campo de regatas neste derradeiro longo. Si pouco pode aproveitar, ten que aguantar a onda vai dar na mura de babor, aquí o vemos como ten que axudar o boga de estribor, por iso que estábamos falando, a onda pega no costado na popa, na mura, e fai que gire, que a proa vaya pois cara ao Orzán, e hai que axudar, Fíxate como meteron, non nos fixaramos, meteron... Sí, eso é unha palca para que, sobre todo, solo neste lado, na mura de estribor, para sair. Tamén a mete San Xoán, fíxate aí, Carlos Mendizábal incluso estaba axudando desde a posición de 5 tamén a controlar o bote. Pouco pode facer aí, porque aí a maniobra para mover o barco desde aí é moi complicado. Hai que axudar desde popa. Os problemas que teñen os patróns, os problemas, o sea, unha regata moi de patrón, David? É moi de patrón, é moi difícil a veces. Aplicar moita forza, tentar gobernar, hai que anticiparse moito a que xa leve, é moi complicado. Estas son as que me gustaban a mí, aquí eu pasaba non. Hoxe pediríades ter algún quiliño máis de peso, non? Bueno, non te deixaban, non? Tiñas que ir co sustinho. Agora non sei se un momento no que en Tirán incluso pode aparecer algunha instrucción ou que estou dicindo é equivocado, David, de imos guardar algo para mañá, ou isto non se pensa? Nunca. Non podes pensar nunca iso, porque hai outra quenda e pode pasar calquer cousa. Entón, ti agora mesmo estás terceiro. E tens que pensar que a distancia, a ver, estamos mirando que é moi grande, pero pode pasar calquer cousa, pode ter un mal día calquera e tens que colar, pode subir o vento, nunca se sabe, ti tens que darlo todo cada día. Lembramos casos como os de, bueno, que non sei, por aí 2-3 temporadas de alguna falta de competitividade, incluso que descualificaran a alguna traigueira, Portugalete, por aí Morio, perxudicounos a nós porque colleran a baliza por estribor e depois reservaron para o día siguiente e estabilizaron o noso paso. Entonces, iso non se mirou na tele, pero tuvemos que cambiar o rumbo e perxudicou moito. Quer decir, aquí penalízase todo. Decir, ata a falta de competitividade. Eso é a seriedade que ten que ter. Aí estamos vendo Kaiku, 26 segundos sobre San Xoán, 51 segundos sobre Tirán. É moito, é unha exhibición, estamos facendo, porque xa non é meter os 50 a Tirán, que lle está metendo 26 a San Juan. San Juan é un bote que lle estaba ganando a semana pasada. E a ver agora Ondarroa, Cabo, Donostiarra e Orio. Este tipo de regatas poden ser importantísimas de cara a Liga, porque xa o vimos como a fin de semana pasada Ondarroa se meteu entre Tirán e San Xoán. Aí está 21-31 o tempo de Kaiku.
como a fin de semana pasada se meteu Ondarroa no medio e xa San Xoán colleu un bote de meteu moitos puntos no peto. E hoxe Kaiku a ver o que pode facer. Sí, lle colan varios, vai ser complicado para Tirán. Desde logo, o que non lle quita ninguén a Tirán é que vai ter que afrontar a xornada de mañana, última posición, 21:59, e o tempo que lle metimos a San Xoán, 21:59. Son 27 segundos de diferenza, que é unha auténtica barbaridade. A mesma quenda, despois de haber perdido dúas regatas. Tres regatas. E ahora dar este golpe van a subirlle moito moral, Tempo para Tirán, 22 minutos e 22 segundos. 22. E o único que podemos facer con Tirán é pois borrón, conta nova, limpar mente, e mañá é outro día. E o que hoxe lle aconteceu a Kaiku, pois quen sabe se mañá, porque son equipos moi parellos. Sí, isto é o mar, é un día dacho o truquito. Hai que confiar, seguir traballando, queda moito, acaba de empezar, e que animarse. 21 minutos e 31 segundos, aí víamos a confirmación do tempo oficial do equipo de Kaiku. 21:59 para San Xoán, 22 minutos e 22 segundos para Tirán. E agora saberemos na segunda quenda o importante que é este rexistro de Kaiku. Estes xa son tempos oficiais, e agora con Orio, con Donostiarra, con Cabo e con Ondarroa saberemos se hai algunha traiñeira que consigue meter no medio Kaiku. Son dúbidas que despexaremos ou que comezaremos a despexar en apenas uns minutos. Segunda bandeira, Cidade da Coruña. Imos facer unha mínima pausa, voltamos de seguido con esta segunda quenda. Comer bien no solo consiste en seleccionar alimentos de calidad. Comer bien es impulsar a quienes trabajan en la agricultura, la ganadería, la pesca o la industria alimentaria para que continúen con el compromiso de producir alimentos de manera amable y sostenible, compatibles con el entorno y la economía. Eso es comer bien. Euskolabel. Comer bien nos hace mejores. San Miguel 00 es una cerveza elaborada de forma natural, con ingredientes cuidadosamente seleccionados, conservando así el sabor único de una gran cerveza. San Miguel 00. CaixaBank con el deporte. Imos aló coa segunda quenda, esa quenda na que van a estar Ondarroa, Cabo, Donostiarra e Orio, pero antes imos a referirnos a unha polémica que hubo nesa primeira quenda, a descualificación de San Pedro. Estamos co delegado de San Pedro, con el delegado de San Pedro. Bueno, ¿cómo han visto desde tierra lo que ha ocurrido entre Kaiku y San Pedro y su descalificación? Bueno, yo de tierra, las imágenes que nos habéis dado vosotros, y yo veo que están los dos. A nosotros nos están diciendo los jueces que estas son las imágenes. Que sí, que están los dos fuera de calle. Que los jueces le han hecho una advertencia a nuestro patrón y que nuestro patrón no ha hecho caso, omiso, pero es igual, yo no lo sé. También le tendría que decir a Kaiku. Y la explicación que me ha dado el juez es que Kaiku no se podía desplazar a su calle y que nosotros le hemos estorbado. Estamos los dos fuera de calle. Ahí, en todo caso, yo, con reglamento en mano, creo que tenía que ser descalificación para los dos, no a uno, a los dos. Pues, más claro. Es que otra cosa, no creo que pueda ser otra. Sí. Entendería que se debería haber acabado la regata y tomar una decisión en tierra. Yo supongo que sí. Nosotros vamos a mirar los datos del GPS y como tenemos 2 días, si hay que impugnar para una regata, tenemos 2 días, miraremos las imágenes tranquilamente en casa, y esto las cosas mejor es hacerlos en frío que en caliente, pero tal y como está la cosa, las imágenes que nos habéis enseñado vosotros, yo, los dos, a la calle. Bueno, pues gracias. De nada, hombre, gracias a vosotros. Grazas ao delegado de San Pedro, pois máis claro auga. E David, aquí temos a polémica, a polémica está servida. Hai polémica, E agora máis polémica porque hai saída nula. Saída nula. Pois temos espectáculos. Non vale o campo de regatas de Riazor. Sí, isto é bonito. Bueno, están aí a enfocar a Donostiarra.
ver. Pode ser que sea Donostiarra porque iba adiante A ver se vemos a repetición da saída. Donostiarra Carreiro 3. Está moi non sei, diría tú era... Vale. É un fallo de cronometraxe. Vale. Bueno, Non hai a sanción daquela para os xuíces. Eso es. Aí xa temos outra. Sanción para os xuíces. Outra sanción. Pero bueno, isto é un contratempo para todas as traiñeiras. Mira, está o patrón da Donostiarra. Eu creo que el pensa que foron eles. Realmente aí víamos na saída como non ten que haber penalización para ninguna das traiñeiras. E isto que si é un contratempo... Sí, bueno, non debería afectar moito. Estou recordando que o ano pasado penso que pasou o mesmo. Aquí, na nosa quenda creo que non estou seguro se fora aquí na Coruña, pero pasara o mesmo, que fora un problema de GPS ou de cronometraxe, pararon e, bueno, ahora os nervios que xa estaban... Miramos outra vez de repetición. A ver, aquí se soltas tacha antes de bueno, tempo. aí sí soltas tacha. Non están igual. Aí xa ten soltada. Sí. Aí xa ten soltada. E aquí un Darla tamén. Non, eu penso que por iso que non é, pero... Entón, se é de cronometraxe, pois nada, outra vez ao punto de salida e empezamos. Igual o mellor era para Orio, que fora o que peor... Que estaba moi atrasado. Sí. E xa pensara que eles se percataran e pararan, que non poden facelo. Aí temos a cámara subxectiva no equipo de Cabo da Cruz. Cabo da Cruz que hoxe eu creo que actúa, se algún actúa como local, ese Cabo da Cruz que hai viñeron varios autobuses, cruzámonos con eses autobuses que chegaron dende Cabo e xa escoitarán, vanse meter polo noso micrófono de comentarios ese ánimo que sempre dá unha afección tan polideira como é a de Cabo. Eso é bonito do remo. Escoítase ali ao fondo. David? Alá non. Non se escoita nada. Alá xa se pode asegurar que non se escoita. Home, en este seguro que non, pero hai outros campos que sí que... Campo de regatas de Cabo, pasades aí moi pretiño. Sí, mesmo no de Tirán, que cada ano ten máis público, hai que calmar moito os remeiros tamén cando o nervio este da afición. Aí víamos a Alfonso Díaz, o patrón de Cabo da Cruz. Eu creo que o da Donostiarra ainda non o ten moi claro. Non, ainda non sabe facer. Pois fallo de cronometraxe. Isto vai a facer que se volva a dar a saída. Pois non hai máis que problemas nesta xornada. Unha xornada que comezou con polémica na primeira quenda. Xa escoitaron o delegado de San Pedro. Pero o seu entendemento que para Tirán isto non sería nada malo. Pode haber unha descualificación a posteriori de Kaiku, David. Si prospera o recurso, pois pode ser, pero visto que escoitamos por aquí e consideras moi arriscado que fixo o xuiz de mar que parar directamente a San Pedro? Tendo dúdas, si tendo dúdas de se en realidade foi culpa de San Pedro, porque agora estamos vendo aquí que hai algunha dúbida, non? Pode haber dúbida. Sí, porque incluso a teño eu, porque están fora de calle os dous, que decía o delegado. Eu o que vexo que o error o comete Kaiku facendo unha guiñada, o barco escapa allí e golpea contra San Pedro. E os suíces din que estaban apartando a San Pedro, que non lle estaban facendo caso. Entón, agora xa eso xa nos compete a nos. A ver, pero quero dicir, outra solución sería deixote rematar. Sí, penso que sí, que debería de deixar e unha vez remate, descalificamos a este, descalificamos o outro ou descualificamos os dous, que tamén é que agora, por exemplo, ti paras a un equipo, a San Pedro, que iba ben metido en regata, demóstrase que non tiña culpa, e o mellor sancionan a Kaiku, que puntos lle das? Tens que dar un. En realidade non tiña un San Pedro. San Pedro agora mesmo ten 0 puntos. Está descualificado. E para sumatorio de tempos na bandeira non é o mesmo ser último, que agora mesmo San Pedro vai a ser último, sí ou sí, porque eso se van a ter en conta os tempos de mañá, e que a posibilidade igual mañá, quen sabe se San Pedro tiña posibilidade de ser tempos compensados sétimo e oitavo, e hai unha diferencia económica.
bastante importante. Non sei se aí os xuíces estarían demasiado rápidos. Desde logo o xuíz de Mar tivo que ver moi claro. Sí, se o miraron claro, pues hai que confiar en eles. Eles aquí teñen todo, miramos que teñen un montón de aparatos e poden medilo, entón tenemos que confiar en eles. Bueno, a ver se este a saída boa. Ondarroa Carreiro 1, Cabo Carreiro 2, Donostiarra Carreiro 3, Orio Carreiro 4. O vento parece que se está quedando incluso un pouquiño con respecto á primeira quenda. Está en torno aos 15-20 km a hora nesa primeira quenda. Era de 20-25, incluso con ráfagas de 30 km a hora. Bandeira branca. E agardando para que baixe esa bandeira. Momento no que se inicia a segunda quenda. Esta sí semella que é válida, con boa saída por parte de Cabo da Cruz. E outra vez Orio, que quedou non están a ser boas saídas de Orio, que xa na primeira saída non o fixera demasiado ben, e agora está un chisquiño por detrás de Cabo e a Donostiarra. Bueno, que pase que Orio, conforme vayan pasando os metros, irá impoñendo o seu nivel e os seus vatios. Orio, eu creo que Orio quedou moi tocada. Fíxate, David, o que comezar a temporada a contrapé. Primeira xornada non faz seguramente o tempo que ti agardabas, porque as condicións foron mellores igual noutras quendas, e iso condiciona toda a temporada. Sí, bueno, eu creo que están confiados no que están facendo. Eu tuve o placer de falar co patrón antes de estar aquí, e mírono moi confiado, arrancando mal a temporada, o sea que creo que vamos a ver o verdadeiro Orio a partir de agosto. Aí temos a presentación do equipo de Ondarroa, patroneado por Íñigo Larrinaga, con Iñaki Errastio, seu adestrador. Este é o equipo de Cabo da Cruz, Alfonso Díaz como patrón, e o plantel con Diego Suárez, David Fernández, Daniel González, Mario Brión, Serradilla, Yago Davila, Marcos Silva, Babene, Benigno Lojo, Anxo Martínez, José Ángel García, Ismar Romero, Sergio Pérez e Luis González. Este é o equipo que presenta Cabo da Cruz. Bueno, Cabo que, xa dicíamos, pode facer, quedan hoxe na fora xente importante, importantísima, como son Sergio García, como é Sergio Rodríguez. É dicir, son algo que non podía facer o ano pasado. Ten fondo de armario. Isto tamén sorprendendo o Luis na cesta de estriborro. Penso que nunca vim bogar aí. Fixo a fin de semana pasada na xornada domingo. Pues non metera na cesta. Non me fixaron nese detalle. Aí hoxe meteu a Diego Suárez na primeira de babor, e pasou a Luis González a esa posición. Bueno, veremos, novidosa ou se... É Borremeiro, adaptase calquera nada. Se ten continuidade ao longo do tempo. Agora a presentación de Orio, con Gorka Aramberri como patrón, John Albizu, Marcel Alday, Paul Galdiz, John Aguirre Zabala, Gioriz Echeverría, Miquel Azcárate, Aritz Lizarralde na pica, e por babor Josu Indo, por estribor digo Josu Indo, Unai Echeverría, Odeia Rizabalaga, Alexander Esteban, Iñaki Lorza e Imanol Garmendia. E xa ven a Donostiarra e Cabo, seguen por diante, xa estamos na metade do primeiro longo. Moi igualada. O que sí queda claro é que con este troco de vento, David, vai a ser complicado que empeoren os tempos da primeira quenda. As condicións xa se ve. Por condicións e por calidade, porque estes 4 botes eu penso que bueno, a regata que fixo Kaiku é moi boa, pero aquí é moito nivel, Esa imaxe fermosísima do equipo de Cabo da Cruz. Está a quedar un pouco atrás no carreiro un Ondarroa. Bueno, veremos tamén os tempos que fai Ondarroa, e despois compararemos co de Tirán, a ver cante a diferenza, a ver si tamén este carreiro un podía ter algún non vou decir problema ou algún handicap, algún inconvinte, algún atranco. De momento estamos vendo que Ondarroa costelles aí. O que pase que as diferenzas non son tan grandes como... Bueno, vai perdendo segundinho, Mira, aquí vemos a diferencia. Kaiku, sí, estaría facendo peor tempo, pero estaría máis ou menos nos tempos de Ondarroa. Estaría máis ou menos nos tempos de Ondarroa. O que sorprende que Orio non sexa a estas alturas, xa estamos por riba dos 4 minutos, que non sexa cabeza de regata.
a Donostiarra. Ten moito vatio, ten un equipo moi compacto e moi forte, están facendo bo traballo, valle costar a Orio despegarse. Tamén momentos de atranco para Cabo da Cruz. Cabo da Cruz que está a par de Orio, saiu moi parello coa Donostiarra, pero agora mesmo a pelexa de Cabo é con Orio. E Ondarroa perdeu segundos, pero agora mesmo non se despega. Vamos comparar os tempos da primeira Ciaboga na primeira quenda con respecto á segunda. Aqueles tempos de Kaiku foran de 5.28. 5.28, estamos a 100 metros. Esta zona máis complicada do campo de regatas. Tanto en contra como a favor. Aquí a onda entra moi ladeada e é moi complicado levar o barco ao sitio. Vamos a ver que as Ciabogas, que xa miramos nas outras quendas, que é complicado os Ciabogados. Recorden, 5.28 tempo de Kaiku, 5.16 Donostiarra, 5.17 o equipo de Orio, Cabo 5.19. Moi boa Ciaboga da Donostiarra, E Ondarroa 5.22. Notase o vento, notase que eses tempos baixaron e moito. Aí houve problemas de Ondarroa para comezar o segundo longo. Moi boa Ciaboga da Donostiarra, É moi complicado axustar aí, moi complicado. Dixenche Orio, co equipo, con todo que é Orio, e como se foi Orio. E con pedazo de patrón que ten tamén. E Cabo tamén como se foi. E a Donostiarra, que xa era cabeza de regata. E agora verémola, pero esas diferenzas aumentaron moito. E que a Cabo agora mesmo estaría lle metendo 7-8 segundos, o que é unha manobra, David. É que é moi importante, máis con esta dificultade. Se a faz ben, tes moito ganado. Unha vez que collas cabeza, o remeiro traballa de outra maneira. Ese a Ciaboga nesta segunda quenda estaríanse respectando en tempos compensados. Tamén con respecto á primeira. E agora xa empeza o traballo de Gorka Aranberri. Orion Popa sabemos que ten aí figura e vais a notar. Pero aguanta Donostiarra. Está aguantando, sí que está aguantando, a verdade. Está aguantando a Donostiarra. Vemos como Cabo paga probablemente ese momento da virada. Aí está o xuiz de mar, o xuiz de mar que está tamén está a falar co patrón da Donostiarra, buscando, non sei se rectificación de trayectoria. Aí vemos como teñen que empuxar. Mesmo Orio, mira que unha onda moi bonita, mira. Orio agora mesmo é que chegou a poñerse pico de 24 km a hora. Miramos que, ainda que sea Gorka Aranberri, o marca teñe que axudar tamén. É o que dicíamos, é moi difícil gobernar o barco con mar así. Orio por primeira vez cabeza de regata. Ondarroa xa está a altura de Cabo da Cruz. Pois momentos se ven. Mira Orio a cantidade de segundos que conseguiu sacar en apenas 500 metros. Orio está voando neste longo de volta. Ese é o plano no que observamos a Donostiarra e a Orio. Enténdole pouco a pouco segundos. E este a pelexa de Cabo da Cruz. Cabo da Cruz. Aí, Era Donostiarra. E seguramente Cabo se fose movendo para... Isto é rarísimo. E aí pasou algo. Aí hubo un cruce. O Cabo se meteu no carreiro de... Cabo iba na dúas, non? Sí. Cabo ia na dúas e cruzouse coa Donostiarra. Ou a Donostiarra está collendo demasiado cara a dúas e cara a un, ou Cabo foise ao contrario. Desde logo, se a Donostiarra está vindo cara a dúas, agora vai a ter que rectificar moito a súa trayectoria, pero bueno, malos resultados. Donostiarra está pelexando pola quenda, e collendo onda, porque ese barco vai collendo todo. E que a Donostiarra outra vez estábamos vendo picos de 21-22 km a hora. Orio agora non estaba en riba da onda, pero a Donostiarra si o estaba a facer, e outra vez volve a ser cabeza de regata. E tamén Cabo colleu un par de boas ondas e volve a ter uns segundiños de vantaxe con Ondarroa. É importante que chegue a terra diante de Ondarroa. Qué bonito está a ser este longo de volta nesta segunda quenda, onde vemos a todos os equipos moi igualados.
e onde vemos sobre todo dúas pelexas ben fermosas. Se agora está, eu creo que está recuperando Carreiro a Donostiarra. Un veuso pa aquí moito e outro moito cara que é raro mirarlo así. Sí, pero a Donostiarra todos eses metros que fixo ou tal e como se moveu no campo de regatas ao final sacoulle proveito. Pois o que fixo foi que falábamos a 4 no último longo. Se aproveitas e te ves cara a un, beneficia, pois arriesgou en tirarse o máximo posible, facer o mismo a un, perder eses metros que ao final... E agora recuperar trayectoria nos últimos 300 metros. Sí, pero poucos segundos vai perder niso. Mira, ahora Orio está se acercando un poquinho precisamente por recuperar bolla, pero vai chegar diante. Pois vai facela hacia Boga en primeira posición a Donostiarra. Vaya movimentos que houbo neste segundo longo, como colleu cabeza de regata Orio, como chegou a poñerse a 5 segundos da Donostiarra, como a Donostiarra foise movendo a perfección neste segundo longo para estar outra vez a fronte con 10 minutos e 17 segundos. 10-17, 10-22 o tempo que le marcamos a Orio. Cabo da Cruz, 10 minutos e 28 segundos, 10-28 para Cabo. E agora Ondarroa con 10-31. Todas elas mellor que Kaiku, pero con Kaiku, Ondarroa e Cabo non se poden confiar, porque Kaiku fixo 10-36 e recordemos, David, que neste segundo longo se quedou parada 3-4 segundos. Sí. Por esa abordaxe que tivo con San Pedro. Aí vemos o mérito que teve o Kaiku Oso. Sígueme sorprendendo o segundo longo da Donostiarra. O patrón acertou de pleno en arriesgarse a tirarse cara a dúas e incluso foi cara a un, porque era moito que se botou. Mira, cabeza de regata firme, ademais. Houve un momento no que víamos o plano, era unha trengueira, estábamos o plano centrado en Cabo e unha trengueira branca por diante. O primeiro que pensei é Ondarroa. Non, Ondarroa non pode ser, porque estaba por detrás para o GPS, porque tamén me chocaba. Fíxate, 7 segundos con Orio e Cabo achegándose a Orio. Agora mesmo a Donostiarra dominando e cunha vantaxe. Pois isto é mérito de como se moveu a Donostiarra. Bueno, por suposto, de vatios de fixo. Gran primeiro longo, gran Ciaboga, moveuse moi ben no segundo longo. Hoxe ten os 3 puntos, debería de telo. Inda que non fixera unha boa Ciaboga, penso que estas cousas son as que teñen que valorar a veces para valorar o mellor patrón do día. Agora, nesa valoración entran os metros. Está clarísimo que a Donostiarra vai a ser a que máis metros fixo. Entonces, o mellor non lle dan eses 3 puntos. Pero, tío, de momento... Eu doulle agora mesmo porque... Doulle un 10 porque arriesgouse, tirouse no campo como se fuera o último longo, perdeu muitísimos metros e ganou, pero sacoulle muitísimos segundos a Orio. E agora mesmo dominan, pero con holgura a quenda. E que son 8 segundos non a calquera equipo. Está metendo 8 segundos o actual campeón da bandeira da Concha. O que mellor se desenvolve neste tipo de mar, Nin máis nin menos que Orio, e ademais por carreiros contiguos, que outras veces dis, home, hubo polo 1, ti vas polo 4, hai algún factor que me beneficia. Nada, estamos vendo como si é moito máis rápida ou si é máis rápida esta segunda quenda con respecto á primeira. O vento vaise quedando cada vez máis, ou sexa que a vitoria ou volve a mudar o vento ou a vitoria vai estar outra vez en quenda de honra. Seguimos con ese plano de Cabo da Cruz e escoitamos o seu patrón. Os que estaba falando era coa sexta. Sí. Coa bancada, coa número 6, con Iago, con Luis González. Día importante para esa bancada, Con mala mar a proa é fundamental. Tens que poñer os mellores, os remeiros máis técnicos hai que poñelos contra a proa, porque son os que aguantan o equipo. Aguantan o equipo que a parada non veña en riba, empopando aguanta moi ben o barco. Tens que saber a quen situar aí. Ti crees que está condicionado polo estado do mar a alineación? Penso que sí, que o adestrador ten que ter esas cousas claras. Acabamos de ver na anterior quenda que Kaiku modificou moitas cousas e funcionou.
pois posiblemente Corta teña por pesos, por formas de remar, ten estipulado ese equipo para estas condicións, acabamos de ver que funcionou moi ben. Aí temos a Donostiarra. Aquí vanse a mover moito menos os tempos dos que o vai a facer no último longo. Donostiarra mantendo Martelo Pilón 8 segundos con Orio, 14 con Cabo, e o que sí Cabo vai aumentando diferenzas con respecto a Ondarroa. E agora mesmo empeza a ter dúbidas de se Ondarroa vai a facer mellor tempo que Kaiku, porque Kaiku máis ou menos en tempos compensados, mira, fíxate, xa están prácticamente no mesmo tempo Ondarroa e Kaiku. Vai beneficiar este longo seguramente a Kaiku, no, a Ondarroa, porque baixou o vento, cando teñan que volver, ainda que parece que a lógica di que con máis vento volver máis rápido, no, con menos é máis limpia a ola, entón vai correr máis Ondarroa. Penso que lle vai a ganar a partido. Son 150 metros hacia Boga, e lonxe de recurtar Orio, foronlle caendo segundos. E que a Donostiarra fixo Ciaboga, falábamos da habilidade da Donostiarra no segundo longo, pero tamén da potencia da Donostiarra no primeiro e no terceiro, porque a Donostiarra fixo Ciaboga con 5 segundos de diferenza e agora mesmo ten 10 segundos sobre Orio. Meteu o martillo aí, está bogando moi seguro, Fíxense vostedes o tempo que vai a marcar a Donostiarra, que se vai ir aos 15 minutos e 54 segundos. 15:54. Estamos a falar dun recén ascendido. Orio 16:03. Tempo de Orio 16:03. Agora Cabo da Cruz 16:10. O tempo de Cabo, recorden, Kaiku fixo 16:24. 16:24 tempo de, pois vai estar aí a cousa para Ondarroa. E non vai facer boa Ciaboga. 16:23 se vai a quedar prácticamente parado o equipo de Ondarroa. E agora hai que arrincar ese bote. Bueno, axudoulle un pouquinho aí a onda. Sí, pero esa onda axuda a levarte fora do campo, porque ven moi ladeada e podete levar contra pedras tan longe, pero a dirección que colle o barco é cara ali. Vaya recital está a dar o equipo da Donostiarra. É un recén ascendido, pero este non é un recén ascendido o uso, é un recén ascendido habitual, aínda que o rendemento eu creo que está moi por riba do agardado no día de hoxe, porque sacarlle ou facer o que está facendo con respecto a Orio, eu creo que era impensable para eles o principio da regata. Igual Cabo Orio a cousa está normalizada, con Ondarroa tamén pode estar a cousa tamén como se preveía, pero que a Donostiarra que está facendo un regatón é a Donostiarra. Sí, pero de patrón, remeiros. Ese momento no que se cruzaba con Cabo. Esa en directo, esa imaxe é complicada, que cando sales da bolla e ves que che ven unha embarcación de frente e a onda te pode levar, se che engancha ben, pode levar contra ela, Hermosísimos estes planos. Vos sufrides moito cando estades aí dentro, pero nós pasámoslo moi ben. Eu sinceramente pasábalo ben, A min así estes días de mala mar, que parece que o patrón que sufre eran os que máis me gustaban. Fíxate, Orio xa a 4 segundos e Kaiku estaría por diante de Ondarroa en tempos compensados. Pois eu pensaba que Ondarroa, creo que lle perxudicou esa maniobra, aí perderon moito tempo, quedan parados. E outra vez a Donostiarra buscando exactamente o mesmo. Sí. Buscando exactamente o mesmo, porque non están en... Quer dizer, parece a imaxe visual é que Cabo vai polo 3 e Ondarroa vai polo 2. Realmente é ao revés. Cara aquí. Pero debería Cabo tamén probar a facer iso. Isto tiña que estar preparado na pizarra, David? Sí, isto, a ver, a sensación desde popa para un patrón é sempre mellor intentar hacer eso. Que pasa? Que no segundo longo é arriesgarte moito, porque se che sale mal
e vas che botar en riba por facer tantos metros. Mira, e fixo metros, Orio chegou a poñerse a 3 segundos, pero agora a Donostiarra, unha vez estabilizou a súa trayectoria, está aguantando esa embestida de Orio. Ahora que estamos vendo que Orio está facendo iso, o que tiña que haber feito no segundo longo, o que acertou a Donostiarra no segundo, fai no ahora Orio, que ande con ollo, porque está moi cerca, 4 segundos non é nada, Está a 4 segundos, quedan menos de 500 metros. Cabo non vai a ter posibilidade de rabuñar ninguna posición, está estabilizada nese segundo posto, e Ondarroa non vai a ser cuarta nesta quenda, senón que a primeira da primeira quenda está a facer tempos moito mellores que os de Ondarroa. Bonita pelexa que están a levar a Donostiarra e Orio. Isto podríamos chamar un derbi. Orio a Donostiarra, porque adestradores que se foron cruzando dun equipo cara a outro, e hoxe a Donostiarra se engancha Orio ben, ojo. Orio agora mesmo está collendo a onda, pero a Donostiarra eu creo que tamén vai ten marxen suficiente, vai con bo ritmo, aí hai traiñeira e media. Unha onda son eses 3-4 segundos, ou se non hai esa onda grande que te pode axudar moito, pero vai aguantar a Donostiarra, que vai entrar polo carreiro, polo cero. Se houbera menos un, non vai. Van a entrar prácticamente as dúas a par, remontando Orio, que está a facer unha chamba final realmente espectacular. Non vai a ter tempo, pero por escasos segundos. Vais a ondilla escapoulle, ahora ten a Donostiarra, e moi ben a Donostiarra. Vai sin poñer a Donostiarra, un duelo bonito, bonito. Duelo táctico, duelo de forza, 20-54 para Donostiarra, 20-58. O tempo de Orio, fixo Kaiku 21-31, vai a mellorar Cabo. O tempo que marcou Kaiku, agora Cabo entrando en meta. Ollo Cabo a 16 segundos. 21 minutos e 10 segundos. E a dúbida, saber onde vai a estar Ondarroa. Ondarroa agora aproveitando un ondiña, pero Ondarroa non, vai empeorar o tempo de Kaiku. 21-31 Kaiku, pois isto non é bo para Tirán, porque mete a outro equipo no medio. Mete outro equipo no medio, Ondarroa 21-38. Peor o tempo de Ondarroa con respecto a Kaiku. E hoxe foi unha xornada, Donostiarra, sobre todo a Donostiarra. Non sei se sería o adestrador dende terras, non sei se sería o patrón dende auga. Creo que foi o patrón, Sí. Penso que sí, que esa foi a decisión dele. De el notar irte coller a primeira e despois enganchar a siguiente. Eso non o notamos moito, non? Intentar facer unha cosa cando ves que che funciona, que o bote colle velocidade, mantese ese rumbo. Foi moi arriesgado porque son moitos metros, pero aquí vemos o resultado. O resultado está aí, e é que a Donostiarra, probablemente cun equipo peor ou máis frouxo que Orio, acaba de gañar a súa quenda con ese tempo de 20-54. 4 segundos mellor que Orio. En Cabo eu creo que quedou aí un pouco ese sabor agre de irse ata os 16 segundos da Donostiarra. Ondarroa non foron vos, eu creo que este primeiro carreiro tampouco está a axudar. Non lle axudou moito, porque Ondarroa é un equipo que con esta mar tamén se desenvolve. Pero xa estamos vendo como Ondarroa a 44 segundos da Donostiarra, e na primeira quenda tamén foi unha diferenza moi grande. Demasiado grande para que son os equipos, non? Sí, de Tirán con respecto aos outros. Bueno, pois así temos a cousa, tempos compensados. Esta é a clasificación. Donostiarra, Orio, Cabo terceira, Kaiku métese cuarta, Ondarroa quinta, San Xoán sexta e Tirán na sétima posición. E agora chega o Ferrari. Chegan os rápidos desta Liga Euskolabel. Ven a quenda de honra na que van a estar Ciervena no 1, Santurchi no 2, Hondarribia no 3 e Urdaibai no 4. Estará aquí a Vitoria. Recorden, hoxe non vai estar a bandeira, porque hai que lembrar que os tempos de hoxe se suman os de mañá, que é outro dato interesante. Unha pausa mínima e voltamos de contado dende Riazor.
Comer bien no solo consiste en seleccionar alimentos de calidad. Comer bien es impulsar a quienes trabajan en la agricultura, la ganadería, la pesca o la industria alimentaria para que continúen con el compromiso de producir alimentos de manera amable y sostenible, compatibles con el entorno y la economía. Eso es comer bien. Euskolabel. Comer bien nos hace mejores. San Miguel 00 es una cerveza elaborada de forma natural, con ingredientes cuidadosamente seleccionados, conservando así el sabor único de una gran cerveza. San Miguel 00. CaixaBank, con el deporte siempre. Quenda de honra, probablemente aquí esteamos 12, 11, 10, quen sabe se 9 puntos. Aquí están os favoritos da Liga, aquí están os importantes. Velai ten na imaxe o equipo de Hondarribia despois de dúas primeiras xornadas das que Urdaibai marcou o paso da Liga na que conseguiu a vitoria. Todo mudou, eu creo que mudou incluso a sensación da propia Liga na de terceira proba, na proba do pasado domingo con esa vitoria de Hondarribia. Incluso Ziérbena conseguiu estar por diante de Urdaibai e isto fai David que a clasificación por arriba estea con Urdaibai e Hondarribia movéndose nun punto e incluso Ziérbena metido na pelexa. Son 3 puntos entre o primeiro e o terceiro. Eu creo que todo que sexa que haxa alternancia. Esto é bonito. Esto es bonito porque sabemos un dominador firme. Bueno, non me digas ti que non había medo antes desa terceira proba. Ai, gaña Urdaibai a terceira, xa se vai na clasificación. Sí, xa está feito, xa se diría. Todos sabemos que Hondarribia sempre está aí. Aí temos saída. Vai estar Ziérbena pola 1, Santurchi pola 2, Hondarribia pola 3, Urdaibai polo carreiro número 4. Boa saída de Hondarribia. Esa saída inicial, bueno, sempre Hondarribia, un equipo, non sei se dentro da Liga hai esa sensación, un equipo super técnico. Sí que hai. Un equipo moi traballado, un equipo... Bueno, destes 4 creo que todos están moi traballados, pero Hondarribia que mirar eses remos todos igualiños e que poucos barcos poden dicir eso. Aquí vemos, por exemplo, de Santurchi como, bueno, un repalea un pouco, outro, Hondarribia sempre clavan, igualitos. Que é o mesmo estilo durante 20 anos, mesmo tipo de traballo, dende a canteira, Orbañanos leva todo o periplo de ACT dirixindo o mesmo equipo. Isto ao final é o que marca moito. Habrá rapaces dentro desa treñeira que cando comezou ACT tiñan 5 anos, 6 anos. Estaban empezando a remar e agora son titulares en xornadas da Liga. Bueno, este é o equipo de Ziérbena, Borja Gómez como patrón, John Lecanda, Sergio Montenegro, un galego, Fernando Ruiz, Alberto Vidal, outro galego, Lea Salvaño, Indica Morán, Eladio Sánchez, Luis Mivillar, Adrián Miramón, Adrián González, Fran Montes, Iker Pascual e Juan Zunzunegui. Sempre esa garda pretoriana de Juan Zunzunegui, os 4 galegos dentro do equipo de Ziérbena. Ziérbena que hoxe vai polo carreiro 1 e se vemos o que pasou no 1 e no 2, tocaralle bailar coa máis fea, quen sabe? Aquí sí que vamos a ver se perjudicaba moito ese carreiro. Equipo de Santurchi, Asier Zurinaga como patrón, Geray Callón, Miquel Portula, Rume, Fede Steindel, Beñat Astelarra, Josu Pradales, Zumbel Pérez, Ander Zabala, David Durán, Óscar Medina, Markel Elorza, Efren Sánchez, Iker Zabala e Moisés González. Aquí trocan, eu creo que troca Portula Rume, pasa da cuarta a segunda, por exemplo. Non sei que busca aí con máis peso na... Sí, é un home de peso, a verdade. Sí, esos movimentos fan o adestrador, o mellor os pensa que popando un pouco máis o barco pois valle beneficiar. Vamos a ver. Aí temos o equipo de Hondarribia con Joseba Munarriz como patrón, Iñaki González, os irmáns Egiazu, Manek Saldai, Xavier Echeveste, Xavier Velasco, Gonzalo Carrión, Íñigo Sagarzazo, Miquel Dialza, Iker Mariz Burrena, Íñigo Vértiz, Endica López e Agoi Zirazoki. Un equipo xa dos auténticamente clásicos. Non vexe, había outros anos nos que movía moito máis o equipo. Fíxate que hai un problema na baliza 1
Sí. Pues a ver si le da tiempo a remendala, Oye, a ese problema na baliza aún, por donde vai a ter que pasar Ziérbena. O Boyote que se escapou, pero bueno, non debería de pasar nada. Se son capaces de avisarlos, supoño que ahora polo pinganillo pois estará avisando a Borja que ten un problema na bolla e pode facer a maniobra tranquilamente, non hai problema. O problema é que non a mide, que pense que perda a referencia, que perda a referencia e se vaya a dúas. Ese sí que sería máis problemático. Equipo de Urdaibai con Uribarren como patrón, Palazuelos, Mañas, Unanue, Alfaya. Oxe, Alfaya toca na cuarta de favor. Beascoa, Unzaga, Miquel Ojeda, Beñate Izaguirre, David Iglesias, Óscar Viúdez, Alain Colunga, Genza Zubiri e Miquel Calleja. Oxe, con 3 galegos no equipo titular de Urdaibai. Queda no banco Sebastián Acerbi, ou quedan Sebastián Acerbi e Christopher González, seguramente coñecendo o seu adestrador. Aquí vai a ver si de hoxe para mañá 5 ou 6 trocos. E ten plantilla suficiente como para poder facela e non notalo. O que ten Urdaibai é isto, moita profundidade de banco. Aí temos Hondarribia, un segundo sobre Urdaibai. 3 pedazos de galegos aí que levan anos gañando bandeiras que son un exemplo para todos. David Iglesias, Chila, sobre todo, que veñen, bueno, marcando unha época en Urdaibai. Alfaya, creo que estivo, volveu. Leva menos, pero tamén está marcando unha época. Pero, eu repito, cando hai que asinar a un remeiro, saben a onde vir a buscar. Eso é certo. Saben a onde ir a buscar e onde non fallan os remeiros. Bueno, aquí claramente hai dúas pelexas moi diferenciadas. Un é... non vou dicir pola bandeira, un é por acabar na primeira posición, por levar os 12 puntos e por chegar en mellor situación posible a xornada de mañá. E outra que están a ter Santurce e Ziérbena. A ver Ziérbena, carreiro 1, como fai Ciaboga. Ciaboga de Hondarribia, 5 minutos e 5 segundos. Urdaibai, 5:08. Ziérbena, 5:11. E Santurce, 5:14. Que importante facer unha maniobra boa hoxe, porque se Urdaibai fora capaz de facer unha maniobra como fixo a Donostiarra, perfecta, hubiera collido coa cabeza o mellor, E que hubo problemas, se podemos falar de problemas. Eu creo que non estivo aquí a mellor manobra. Eu creo que San Pedro a primeira Ciaboga e Donostiarra fixeron grandes manobras. Aquí podemos observar que se cerra un pouquiño máis Urdaibai, porque, bueno, a Hondarribia non é que sea unha mala maniobra, pero que podías arañar aí un pouquiño. Eses ánimos que escoitábamos eran os da afección de Cabo da Cruz, xusto no entreno que Cabo da Cruz pasaba por diante da nosa posición de comentaristas, onde hai moitos afeccionados que chegaron dende o Concello de Boiro. Ese Joseba Munarriz, o patrón de Hondarribia, que agora mesmo é cabeza de regata, aínda que cunha diferenza moi axustada con respecto a Urdaibai. Urdaibai Ciabogou con 3 segundos sobre Hondarribia, 3 segundos perdidos e agora mesmo a 1 segundo. E aí teñen esa pelexa, Hondarribia-Urdaibai, ese duelo de galos, duelo de xigantes. Quen se mete no carreiro de quen? E os suíces están atentos a Iguerín, unha guiñada aí pequena, que se pode meter en un lío se está Urdaibai moi... Ziérbena desmitificando que nos dicíamos do carreiro número 1. Está aguantando moi ben. Aguantando Ziérbena. Este é o plano entre Ziérbena e Santurce, pero a pelexa está en carreiros 3 e 4. Aí o temos. Isto é bonito do remo. Hondarribia e Urdaibai tan só separados por media traiñeira, e a ver se Ziérbena é quen de aproveitarse esa pelexa. Mira, collendo unha onda moi grande. Ziérbena agora mesmo por riba dos 20 km a hora. E Urdaibai collendo cabeza. Urdaibai por primeira vez por diante. Que difícil este momento. O momento que están tendo agora mesmo Hondarribia e Urdaibai para un patrón é moi complicado, porque unha onda que che leve o barco un pouco de máis é unha descalificación. Agora mesmo está en riba desa onda Urdaibai, aproveitando para meterlle un par de segundos a Hondarribia, para irse ata os 7 segundos con respecto a Ziérbena. O novo patrón con Luro Ibarren. Agora é o
momento sí de arreglar esa baliza, ainda así non houve ningún tipo de problema a hora de facer a manobra por parte de Ziérbena. E outra vez Estando moi ben. aquí está a pelexa. Santurchi estaría a facer peor tempo que Orio e que a Donostiarra. Isto fala da boa regata que fixo sobre todo a Donostiarra no día de hoxe, realmente espectacular. Pois mira Urdaibai neste longo de volta. Colleu dúas ondas moi boas. Quen dicía que Urdaibai eran só vatios? No, eso xa fai tempo. Son moitos vatios, pero saben remar, saben remar e xa se mira aí o bogar que teñen, está moi traballada tamén, E que son 7 segundos os que lle está a meter a Hondarribia despois de Ciaboga. Puido ser mellor a manobra de Urdaibai con respecto a de Hondarribia, pero está a meter moitos segundos Urdaibai a Hondarribia. Ainda que agora Hondarribia sí se veña estar en riba dunha onda e outra vez volve a recurtar algún segundiño. Ponse a 2 segundos. Isto imos ver un último longo realmente espectacular. Agora penso que chegarán máis ou menos con este segundo de diferencia en o terceiro, donde agora os vatios aí o mellor sí que van a decantar a pelexa. E ollo a Donostiarra, aquí onde poñemos en valor o segundo longo que fixa Donostiarra na segunda quenda, porque estaría a 5 segundos de Urdaibai, a 4 de Hondarribia e un segundo mellor que Ziérbena. Aí vimos o acerto do patrón e que ao final... Os riscos que tomou e o ben que lle saiu. Outra vez Hondarribia tenta aproveitar un ondiña para facer a Ciaboga polo menos a par de Urdaibai. Pero vai espectáculo. Estamos a ver ese duelo Urdaibai-Hondarribia. Hondarribia colle unha ondiña aí. Media traiñeira o que hai de marxe. E a Donostiarra facendo uns tempos moi respectables. Agora sí parece que lle meteron algún segundo a Donostiarra. Aí estamos a ver Urdaibai. 10 minutos. Que viradón de Hondarribia. 10-08 Urdaibai. Hondarribia 10-09. Donostiarra fixera 10-17. Que é o tempo. Ziérbena 10-16. 10-16. E agora o tempo de Santurchi 10-25. 10-25 Santurchi, peor que a Donostiarra e peor que Orio. Peor que a Donostiarra e peor que Orio. Que espectáculo temos, Mentres vemos esa Ciaboga. Como arriscou Hondarribia, Pois válelle para poñerse aí a carón de Urdaibai. Pois tiña 3 segundos e Ciaboga e ponse a 1.44. Esa parella, ese dúo a Munarriz-Carrión. Sí. É importante ter un pica que solo con unha mirada xa sepa o que quere facer, porque aí Joseba arriscou, confía no que o pica non lle vai a meter nunca por estribor, incluso meteu a bolla cara dentro do campo. Chalo Carrión tamén hai moita experiencia, pero fíxate, Urdaibai volve a meter. Aí entran a máquina de vatios, entra agora a funcionar. Volve a meter segundos. Parece que Urdaibai é unha tónica. Outros anos facía un primeiro longo moi explosivo. Este ano empezan igual un primeiro longo máis caro, ou xa os 2 últimos anos desde que chegou Joseba Fernández. Eu creo que cambiou esa remada de vatios, que era un pouquiño máis corta e máis explosiva, o que facía que coller ritmos altos no primeiro longo, entón rachaba a regata, despois intentaba ir cómoda o que podía. Agora é máis pausada a remada, é máis longa, move muitísimo máis o barco, e iso a larga pois beneficialles. O resultado é este, que mírase bogar con autoridade. Urdaibai a 4 segundos, Hondarribia a 10 segundos Ziérbena, e por aí entran en xogo tanto a Donostiarra como Orio. A Donostiarra en tempos compensados estaría facendo o cuarto mellor tempo, pero moi pretiño de Ziérbena, e Orio estaría máis ou menos nos tempos de Santurchi. Que bonito ese plano, que bonito ese plano entre Urdaibai e Hondarribia, pero Urdaibai xa comeza a marcar con ese diferenzas.
parece como se estuvieran cambiados, como se Hondarribia fose Urdaibai buscando esa pausa remando, e Hondarribia un pelín precipitada, claro, ten que facer algo para está mirando que a regata se está indo e intenta subir un par de paladiñas ou algo. Creo que o mellor é seguir o teu, seguir confiando que o barco vai correndo, buscar algo diferente no longo de no último e buscar a sorpresa nunha onda, aguantar o posible eses 5 segundos e non volverse tolo en dar series porque solemos facer iso, non? Apretamos os remeiros o mellor, bueno, pues agora vamos a dar 10 paladas subindo 2 paladiñas ou algo así, a veces hipotécate para despois o último longo. Entón é mellor ter a cabeza fría e seguir remando o teu, que é o que está facendo agora mesmo Urdaibai, estar como ten ese colchón de 4 segundos, eles si poden facelo. Pois segue cabeza de regata Urdaibai buscando volver a marcar polo menos 2 puntiños de diferenza a fronte da Liga. 4 segundos, sacarle 4 segundos a Urdaibai vai a ser complicado, pero se alguén pode, teno demostrado ese Hondarribia. Outra vez volven a mostrarnos a referencia en tempos compensados, e como a Ciervena estaría con 7 segundos sobre a Donostiarra, 11 sobre Santurchi, 13 sobre Orio. Aí estaría a cousa. Ciervena tamén aguantando esos 10 segundos, demostrando que este ano sí que... É o terceiro en discordia. E ollo con Ciervena, porque agora mesmo está condicionado polo tema de cupos. Sí. Porque cando cheguen os campeonatos, este o perigo non, seguramente ese as que teña na manga o técnico de Ciervena. É dicir, eu aquí non estou amosando realmente todo o potencial que teño na traiñeira, e algo que o tema de cupos, bueno, tamén vai un pouquiño xusto Urdaibai, sobre todo no tema de canteiráns, e Hondarribia isto non ten absolutamente sí que non ten ningún problema. Urdaibai si está condicionado porque hai 2-3 remeiros, Mikel Ojeda, John Unanue, que non poden sair da traiñeira en ninguna regata, e despois vas movendo, tens que meter a John Unzaga un día, ou outro día tens que meter o patrón a Eneco Bilbao. Ese é o xogo que teñen que facer os equipos. Aí están, achegándose hacia Boga. Hondarribia, de momento segue aguantando ben en marxe. Sí, moi ben Hondarribia. Recordemos que a bandeira é hoxe máis mañá. Agora se fai unha boa que estamos mirando que está facendo, unha boa maniobra de Hondarribia, xa está metida na regata, mira. 10.32 Urdaibai, 10.35 Hondarribia, 10.40 o tempo que lle marcamos a Ciervena. Fixera Donostiarra, 10.54. Ese vento tamén se nota moito, sobre todo no primeiro e no terceiro longo. E fai Santurchi exactamente os 10.54 que fixera Donostiarra. Exactamente o mesmo tempo de Santurchi que a Donostiarra. O GPS agora mostranos a Santurchi, que estaría facendo mellor que a Donostiarra. Hacia Boga escapase un pouco a Urdaibai, que lle cabrón nunha onda aí, moi difícil meter o barco. E Hondarribia perfecta. Penso que os 3 puntos de hoxe van a caer en Joseba. Aí temos tamén a manobra de Ciervena. Ciervena está aí a 10 segundos. Bueno, está a 5 segundiños de Hondarribia. E agardando para o que aconteza mañá. Urdaibai aproveitando outra onda, mentres vemos esa Cía Boga, a repetición, pero Urdaibai aproveitando outra onda. E está absolutamente voando a por esta victoria parcial. Eu creo que agora a loita pasa a ser pola segunda posición. Fíxense vostedes no GPS como na Ciaboga Hondarribia conseguía poñerse a 2 segundos de Urdaibai, e como en apenas 300 metros Urdaibai, eu entendo que tivo que coller 2-3 ondas, porque que Urdaibai non baixou dos 20 km a hora neses nos temos nesta regata temos a vantaxe de ver os kilómetros a hora en cada momento, e Urdaibai voou neses primeiros 300 metros. Xa saiu da bolla cunha onda que o levou da 4 para 3, pero como unha flecha.
E aí está a loita. Hondarribia, Ziérbena. Os problemas para Hondarribia como se lle meta Ziérbena por diante. Pois está volvendo moi ben Ziérbena, sí, Hondarribia cruzada, o que busca cruzar é Hondarribia. Sí, pois non, estás equivocado. Ten que meterlle a popa, o que está facendo Urdaibai, que cruzar o campo, que ten que facer tamén. Ziérbena por diante de Hondarribia. Ziérbena, pues é raro un patrón como a Munarriz que, bueno, non vou decir que poida ter unha equivocación, pero que esté tomando unha decisión que lle está a ser perxudicial para o seu equipo. Pois agora está metido a Ziérbena na pelexa e non vai a riar, Mira, están se alternando os dous, colle unha onda, colle la ti. Agora sí que lle meteu a popa Hondarribia. Están se alternando os dous equipos e o que vai noutra regata é Urdaibai, que cada vez vai collendo máis e máis botín para sumar 12 puntos e ademais para sumar un bo colchón de segundos de cara a cadar a bandeira. Xusto por detrás Hondarribi, por detrás de Urdaibai. E que Urdaibai agora mesmo colle un pico de 24 km a hora. 24 km a hora. E Ziérbena por diante de Hondarribia. E que Ziérbena está andando moitísimo neste último longo. Neste momento por diante, Aí o ven, son 16. Hondarribia, Urdaibai outra vez nesa ondiña. Pero que Urdaibai lle está metendo segundo a segundo a Ziérbena e Hondarribia. Vai espectáculo. Moi ben metida na onda Urdaibai. Notase que cando lle entra a ola corre moitísimo o barco. E que Urdaibai tivo momentos neste último longo realmente espectaculares. 34 padas por minuto, que non é un ritmo... Non fai falta máis. Cando o barco corre non tes por que seguir moito. E mira, Ziérbena ben por diante de Hondarribia. Eu que quero ver é Urdaibai veuse claramente da 4 a 0. Hondarribia mantivo en algún momento é que botouse moi tarde para aquí. Vai a gañar esta primeira. Que mira por onde entra Urdaibai. Ven da 4. Da 4 está entrando polo bollón. Pois vai a dar un golpe, non sei se definitivo, pero case definitivo Urdaibai para levar a bandeira con estes 20 minutos e 28 segundos. Ziérbena segunda clarísima, 20-37. 20-37 Ziérbena. Hondarribi 20-43. 20-43, son 15 segundos os perdidos por Hondarribia con respecto a Urdaibai. No último longo. Pois no último longo fixo manobra con 3 segundos e perdeu 12 segundos só no último longo. E Santurchi que se foi os 27 segundos, é dicir, por detrás da Donostiarra con 20-56. Pois hoxe, un gañador, Urdaibai. Ademais, media bandeira no peto, David. Ou máis de media bandeira. Pode pasar de todo, pero meterlle 9 segundos Ziérbena a Urdaibai na xornada de mañá, moi complicada. Hondarribia, eu creo que unha das derrotadas o día de hoxe. Aí a temos en plano. Sorprendente, porque estaba aguantando moi ben. Fixo Ciaboga a 3 segundos e chegou a poñerse a 1 segundo e medio. É raro que en popa sexa donde Hondarribia falle. Eso xe fallou. E sobre todo no último longo. Foi un erro deles, sí. Ao mellor desmontáronse, o esforzo de aguantar o Urdaibai en contra, pois pasoulle factura. Non suele pasar isto. Outra pequena victoria para Ziérbena. Sí. O Carreiro, onde tiñas menos marxe de moverte no campo de regatas, non perdeu demasiados segundos. O Carreiro, se o sabes aproveitar, Vale, as dúas que foron nas outras quendas, pois
non fixeron boa regata, o mellor non foi o carreiro. E aí temos a outra gañadora da xornada, claramente a Donostiarra, cuarta posición en tempos compensados a 25 segundos de Urdaibai. E vai a ter unha loita mañán para xeral con Orio e Santurchi, vai estar bonito. Sí, hai moitos equipos en poucos segundos, Donostiarra, Santurchi e Orio en apenas 4 segundos. As galegas, Cabo, sétimo posto, quedou a 42 segundos, complicado vai a ter meterlle eses 12 segundos a Orio, e Tirán, un décimo posto, son moitos segundos, un minuto e 53 segundos, que son, é un mundo. É un mundo, claro, as condicións, ben é certo que o vento foi a menos. Foi a menos, pero bueno, as sensacións da tanda non foron nada boas. E a clasificación xeral, como queda? Urdaibai volve a coller eses 3 puntos que tiña de vantaxe con Hondarribia. 46 Urdaibai, 43 Hondarribia. Ciervena achégase Hondarribia, ponse con 42. Despois aprétase a loita pola cuarta posición. Santurchi 34, Orio 31 e métese a Donostiarra con 27 e Cabo queda sétima con 26 puntos. E eu creo que aí vai estar a loita de Cabo, sexto, sétimo. Sí. Porque máis arriba se vai a ser... Estamos falando de equipazos que, bueno, Cabo reforzouse moi ben e fixe unha aposta este ano para ser máis competitivo e resulta que tópase con dous ascendidos que son equipóns feitos e dereitos. Está Orio, está Ciervena, que ten un ano espectacular, entón vai tocar estar na mitad da tabla e pelexar por regatas, facer boas regatas. E hoxe tocou llamar a Tirán, pois perdeu moitos puntos con respecto a Kaiku 9 puntos, Tirán queda aí con 7, pero mañá hai que darlle a volta. Outro día Borrón, Contanova, a 2 puntos Kaiku, está cerquiña San Juan, e con isto que lle pasou a San Pedro hoxe, pois hai que pensar que hai outro rival máis. Bueno, para mañá quédanos outra xornada bonita, David. Sí, espectacular, está sendo unha liga espectacular, a verdade. E eses 3 monstruos que están primeiros na táboa están brindándonos bo remo. Pois ogará sexa mañá unha xornada tan bonita como a de hoxe. Despedímonos, poñemos un punto e seguido na Coruña, lembrando o que foi o gañador o día de hoxe. Aí o temos Urdaibai, pero lembren, para saber quen leva a bandeira, aínda que hai que agardar polos tempos de mañá. Mañá escoitaremos a Marcos García. Grazas, David. Nada. Vémonos a próxima semana e a todos vostedes mañá 12 do mediodía, Liga 12 do mediodía, non, 12 menos cuarto, primeiro regata feminina e despois regata masculina. Non me acostumo aínda ao novo horario. Grazas por estaren aí, que teñan moi boa tarde. Comer bien no solo consiste en seleccionar alimentos de calidad. Comer bien es impulsar a quienes trabajan en la agricultura, la ganadería, la pesca o la industria alimentaria para que continúen con el compromiso de producir alimentos de manera amable y sostenible, compatibles con el entorno y la economía. Eso es comer bien. Euskolabel. Comer bien nos hace mejores.